Está en perigo o Museo de Arte Contemporánea de Vigo? A resposta pode ser afirmativa se preguntamos aos militantes da Ciga Servizos, que denuncian o recorte de 500.000 euros, un 46% do orzamento, entre o Concello e a Deputación. Se preguntamos ao presidente da entidade provincial, Rafael Louzán, o mellor non é negativa. A calada por resposta convírtese no estilo particular do tamén presidente provincial do PP, que, aínda que non quixo ouvir as demandas dos traballadores, tivo que aturar un estrondoso recibimento por parte do auditorio, compartido con afectados e afectadas polas preferentes. Pedro Pérez, da Ciga Servizos, asegura que a redución dos orzamentos do padroado da Fundación Marco, que a Deputación abandonou nun novo episodio de confronto político co Concello de Vigo, do PSOE, supuxo xa a redución do 25% nos salarios dos traballadores e traballadoras do Marco. Porén, o departamento máis prexudicado foi o de Seguridade, que suprimiu 5 postos de vixiante que cubrían as 24 horas do día. Isto afecta directamente pois a mesmo traballadores do Museo Marco, que van ver reducido o seu salario no 25%, como a traballadores indirectos ou de subcontratas dese museo, non? Ao personal de limpeza se lle reduce, ou se ven reducindo ano tras ano sistemáticamente pois a súa xornada de traballo, quedando solamente agora 3 traballadoras a un porcentaxe mínimo de xornada. Aos de mantimento, que antes había un técnico e un operador, agora solamente queda pois, o operador ao tempo parcial, e o persoal de seguridade que tiñan un vixiante 24 horas ao día, pois queda reducido a nada, non? Co conseguinte perigo pois na seguridade, tanto na protección do edificio como na protección das persoas, non? Aínda que as demandas laborais foron ignoradas pola presidencia provincial, atoparon a complicidade da deputada do BNG, Yolanda Veloso, que apresentou unha proposta de mantemento da colaboración económica. Desgrazadamente, o presidente, o señor Louzán, nin sequera respondeu a pregunta, dixo únicamente que tomarían nota do comentario, non se trataba dun comentario, polo que entendemos que o Partido Popular, unha vez máis, manifesta explícitamente a súa intención de realmente continuar co desmantelamento da cultura na nosa cidade, en Vigo, na nosa provincia e no noso país. Nos seguiremos demandando a todas as administracións o apoio á Fundación Marco e o apoio ao Museo Marco, tanto no Concello, na Deputación, como na Xunta de Galiza. De feito, presentamos unha emenda aos orzamentos da Xunta con esa intención. Louzán andaba xa outra cousa, probablemente preocupado por cuestións internas dun partido enlamado na corrupción e nas disputas internas. Pola súa parte, desde a Ciga Servizos anuncian que as movilizacións continuarán nas próximas semanas para evitar unha situación que podería rematar coa parálise do museo. Mentres tanto, uns e outros cuestionámonos a utilidade dunha institución que non é parte da solución, senón parte do problema dun sistema que concibe a cultura como perfectamente prescindível. Non temos máis que analizar a forma de actuar dos cargos do PP para dármonos conta disto.